O Cine Elma da Pobra vestirase de longo este venres para acoller a estrea da curta Adeus Berta. A cinta, producida por Kraken Media, está dirixida por Fernando Tato e conta entre o seu elenco coa pobrense Gema do Carmo. Esta curta pois está un pouco ambientada na Pobra, parte dela, entonces por eso tamén vimos viable que pudésemos colaborar con eles, e ademais temos a dúas actrices, Ángela Andrada e Gema do Carmo, que é daqui, é da Pobra do Caramiñal, co cal estamos encantados de colaborar, non? Adeus Berta aborda o reencontro de dúas irmás tras a morte da súa nai. Neste camiño, coa Pobra como telón de fondo, transitarán pola súa historia pasada ata reconciliarse coas súas orixes. É unha peli, é unha historia que isto xa se ven na curta, que ten como moitas capas, non? Está a capa da relación entre as dúas irmáns, a capa familiar, pero despois hai como temas que están como máis ocultos de alguna maneira. Ten moito que ver a reconciliación das personaxes co seu pasado e co seu orixen. Entón necesitábamos unha localización, non necesitábamos Pobra porque é completamente nuclear no que é a historia, non? A curta pretende ser a antesala dunha longa metraxe co guión de Ángela Andrada e Fernando Tato xa moi avanzado. Para nós é unha aposta moi importante porque ademais pretendemos que Adeus Berta sexa o inicio, o paso previo a unha película, que sería a primeira película que produciríamos en Kraken Media, que xa está moi encamiñada, é unha coproducción con Habano Producións, con Chelo Loureiro, é moi coñecida porque gana Goya tras Goya, ano tras ano en animación, e con Tornasol Media. Tras a súa presentación na Semana do Cine de Medina, a estrea oficial terá lugar na Pobra. Farase por todo alto, con fotocol e un coloquio tras a proxección. O remate servirase un cóctel para todos os asistentes coa animación musical dun DJ. A apertura de portas será ás 7:30 da tarde e a entrada será de balde.